Arranca a segunda futgal con triunfos de Taragoña e Atlético Oleiros. Empate entre o Aguiño e o Lesende e derrotas do Xuño, Lampón, Artes Noiabé e Porto do Son. Primeira xornada con moitos goles e emocións no grupo 1 Santiago da segunda futgal. A estrea da campaña estivo marcada polos diferentes resultados que tiveron os equipos da comarca nos seus respectivos encontros. O Taragoña, que regresou á categoría logo de descender da primeira futgal, superou pola mínima os Ares Tramundi. O encontro púxose de cara por os Rianxeiros cedo, pero no tramo final o Sar apertou buscando empate, pero 2-3 imperou no electrónico coa subio final. 3 puntos que sumou Taragoña no seu debut e que os leva a ocupar o quinto lugar da táboa. Xusto por debaixo está o Atlético Oleiros, que viviu o primeiro derbi comarcal logo de medirse o Cruído Noiabé. Os ribeirenses afrontaban este encontro logo de firmar unha gran pretemporada, pero o rival non deu facilidades. A igualdade inicial rompeuse no 40 en favor dos locais cun gol en propia de Aitor Piñeiro, do filial noiés. Sen embargo, a emoción concentrouse nos minutos finais. No 90, o Cruído colocou as táboas logo da diana de Carlos Dosil, pero no engadido Manuel Pérez bateu a portería visitante para facer o definitivo 2-1. O Xuventud Aguiño e o Lesende igualaron forzas na tasca nun novo derbi. Os luusamiáns tomaron a dianteira cedo e no minuto 28 mandaban por 0-2 logo dos goles de Alberto Rial e Joel Filgueira. O descanso se do mellor os locais, que se puxeron o mono de traballo e igualaron o derbi no 69, despois dos tantos de Marco Freire e David Vidal. Reparto de puntos que deixa o Lesende sétimo e o Aguiño oitavo. Nun 10º lugar está o Xuño, que caeu pola mínima ante Urdilde, encontro no que os visitantes deron a volta ao tanto inicial dos onenses para impoñerse por 3-4. O debut do Artes na categoría non foi o desexado, xa que perderon no campo do Agrón. Os artistas igualaron o marcador a 2 no 46, pero a hora de xogo os locais fixeron o que sería o definitivo 3-2, comezando a liga no 12º posto. O Porto do Son e o Sporting Lampón pechan a clasificación tras caer nesta primeira xornada. Os onenses foron superados por 5-3 polo Melladoiro, mentres que os de Boiro perderon por 1-4 co Luaña.